Andar estes días por moitas estradas da comarca faise complicado. Un ano no que o crecemento da vexetación por mordas chubias e esta explosiva chegada da primavera-verán fan especialmente frondosas as beiravías e os pés das vías de comunicación no rural. E tempo xa de desbroces e moitos veciños demandan que se axilicen nalgúnas estradas locais, cada unha delas e competencia de distintas administracións. Oxe preguntamos ao alcalde de Chantada, Manuel Varela, cales son os plans no municipio. Penso que foi o lunes, pois pues, falaba co um, jefe provincial de vías e obras, um, José Antonio Arias, me parece que, e preguntaba por un tema que estamos pendientes de recibir del un informe, e chama de oi, cando me vas mandar isto? E dixo, oi, mira, Manolo, perdóname, pero estes días estou eh, co dos desbroces das carreteras, Terminarei non esta semana, nesta que estamos, non sei que nesta, supoño que nesta e na que ven adjudicarán os desbroces da Diputación, porque da carretera que me está falando oste de que, eh, que vai por Merlán hacia Sabadell e hacia o Salto de Belesares, a da Diputación. Pero tamén teño que decir outra cousa, tamén nos temos que, eh, empezar, empezamos estes días con noso trator, non? pero vamos a ter axudas como todos os anos da xunta e a parte do noso trator contrataremos eh, outro ou dous máis con esas axudas que se nos dan para ter de brozado da aquí a finales de setembro todo o Concello de Chantada. Hai que dicir unha cousa, eu entendo que as persoas estén preocupadas porque efectivamente este ano foi un ano de moita choiva e que uh, as beiras rúas están todas cheas de de erva, non? unha erva tremenda. Non? Pero tamén hai que dicir unha cousa, se si houveramos feito de broce fai 15 ou 20 días, pois en agosto ou setembro teríamos que estar de brozando outra vez. Hai que pedir que todo o mundo circule con certa precaución. E que, bueno, pues, da, insisto, dai que a setembro, que o setembro, generalmente, destinámolo as, aos camiños das ribeiras para as vendimias, non? Pero de aquí a finais de setembro, mediados de outubro, deberíamos ter unha volta dada a todo o Concello como pasa todos os anos, non? O ano bueno, pasado, incluso, concretamente, que tamén estaba, máis ou menos como este ano, e contratáramos a dúas empresas para que nos botaran unha man e, bueno, pues, entre eses dous tratores e o noso, pues, dáselles unha volta cando en peores eh, situacións están.